Buahahaha, chamome virus sincicial bovino e penso replicarme nas células das vacas ata matalas a todas. Muahahaha. Iso é o que crees, patético intento de organismo? Eu terei o control. Ninguén se mete coa temible bordetela bronquiséptica. Pero, que é iso? Pois nós somos os veterinarios e xa nos avisaron de que non ides durar nin un telediario. Pero, como chegamos a isto? Chicos, mirade o que lle está a ocorrer a este tenreiro. Está a punto de morrer. Non pode ser. Temos que facer algo. Pois comecemos a investigar. Para saber se o noso animal ten o virus, realizamos unha PCR, polo que primeiro extraemos o material xenético para máis tarde replicalo nun termociclador. Para poder ver os resultados, puxemos o material xenético nun xel e grazas á electroforense e luz ultravioleta descubrimos que era positivo. Por outra banda, para descubrir a bacteria, cultivamos mostras das que naceron colonias de bacterias patóxenas. Observámolas no microscopio e fixemos probas para determinar a especie da bacteria, como a tinguidura de Gram, probas de oxidase catalasa e un API co que obtivemos os resultados finais. E finalmente determinamos que a bacteria era a Bordetella bronquiséptica. Pero o máis importante é curar o noso tenreiro e protexer o resto do gando. Pero o máis importante é atopar un tratamento para os dous e curar ao noso paciente. No caso das bacterias, fixemos un antibiograma para saber a que antibiótico será sensible. E no caso dos virus, buscamos vacinas que protexeran o resto do gando. Mundo microscópico onde a vida se esconde, bactérias e vírus patóxicos que respondem. Veterinário valente na luta se atopa contra a enfermidade, a sua valentia se apresenta.